Un grupo de veciños do núcleo Noyés da Barquiña concentrouse esta mañá na zona do Peirao para denunciar a situación de abandono que padecen. Dende hai anos veñen demandando unha actuación integral na zona que posibilite a recuperación da antiga praia, o tendo ata o de agora calada por resposta por parte das distintas administracións. Dúas son as principais demandas, unha delas a retirada de varios tramos de tubaxe instalados no seu día para o saneamento, pero que nunca chegaron a empregarse, e que hoxe están esparexidas por todo o litoral. Ademais da mala imaxe que representan, constitúen tamén un grave problema ambiental. Os tubos están enterrados desde os 95, aquí nunca foron usados, e está isto moi mal, que non saquen estes tubos, porque isto é malo para a salud da xente, para a playa, para recuperarnos a playa da Barquiña. Pois estes tubos, que son 10, 12 tubos, teñen amianto, están nos retirando de todas as conducións, de todos os pueblos están nos retirando, cambiando por uns novos. Pois aquí están á vista, son un peligro, son antihigiénicos e van a repercutir no marisco que, como vemos, vai a menos cada ano. Entonces, sorpréndenos a deixadez que o concellal de obras vira estes tubos aflorados na superficie do mar e mirara para eles e nada máis. Outra das súas queixas garda relación coa existencia de varios muros a carón do mar, que están a punto de derrumbarse debido á súa erosión, e que constitúen tamén un serio perigo para a veciñanza. Están caendo os muros, está caendo todo, e costas, e todo, non deixa tocar aos muros, non deixa tocar a nada. Quen se fai responsable se cae este muro? Porque o ayuntamiento ou quen foi puxo a tubería, dice, debaixo do muro. A tubería levantouse e agora o muro tende a caer. É normal. Entonces, quen colle a responsabilidade? Ese é o que quería saber eu. Quen se fai responsable se o muro gan abaixo? Das súas demandas fíxose eco tamén o BNG, que anunciou que presentarán iniciativas tanto a nivel local como tamén no Parlamento Galego ou no Congreso dos Deputados para que Augas de Galicia e Costas do Estado dean solución a esta problemática. É que isto é unha zona CEC da Rede Natura 2000, é unha zona de especial conservación, polo tanto, xa por ese sinxelo motivo non entendemos que haxa unhas tubaxes de amianto totalmente abandonadas e dando un aspecto lamentable, en lugar de que tanto Costas como Concello como Augas de Galicia se preocupen por levar a cabo unha restauración do que é toda esta paisaxe e unha restauración ambiental que permita aos veciños da Barquiña e a todos os veciños de Noia disfrutar desta contorna.